O Goberno galego destacou a tarxeta Benvida e o carné máis 75 como medidas de referencia no apoio ás familias e ao envellecemento activo. A conselleira de Política Social estivo na Pobra visitando a librería Ler, adherida a estas iniciativas. A conselleira de Política Social, Fabiola García, estivo recentemente na Pobra do Caramiñal, onde visitou as instalacións da librería Ler. A responsable do departamento destacou e puxo en valor a importancia do carné máis 65 e a tarxeta Benvida, programas da Xunta aos que está adherido este establecemento. Ademais, García apuntou que estes plans son un referente nas políticas públicas de apoio ás familias e para fomentar o envellecemento activo. Para poñer en valor o carné máis 65. Un carné no que hai máis de 1000 establecementos adheridos que lle ofrecen ventaxas e descontos a todas as persoas maiores de 65 anos. Hai que recordar que é un carné completamente gratuito e precisamente o que pretendemos é que todas as persoas, unha vez que cumpren a idade de xubilación, pois teñan eses descontos, as vantaxes que lle ofrece pois este carné da Xunta de Galicia. Cada vez o teñen máis establecementos e tamén aproveitamos a ocasión para todos os establecementos que nos estén a escoitar que se adiran a este carné porque é útil e ventaxoso para as persoas maiores e precisamente o que queremos é que as persoas maiores, unha vez que cumplen a idade de xubilación, disfruten, o pasen ben e tamén pois teñan novas oportunidades para viaxar e coñecer novos lugares. A conselleira sinalou que este programa permite a moitas persoas maiores desfrutar de descontos e vantaxes en servizos de saúde e benestar, hostalería, ocio e lecer, produtos ou eventos culturais. Nestes momentos son xa preto de 1000 os establecementos adheridos en toda Galicia, nos que se pode facer uso deste carné. No caso desta librería, La Pobra do Caramiñal, ofrecense descontos do 5%. Ademais de estar subscrito aos dos programas, Ler Librerías tamén ofrece descontos na compra de libros de texto escolares e outros artigos para as familias numerosas socias de Agafán, así como para os usuarios do carné xove da Xunta.